Ola, boas. Son Alberto, son o profe de xadrez do colexio e do concello. Entón, hoxe o que vamos a facer aquí vos enseñar como se utiliza a página Lichess. Esta é unha das páginas preferidas e gratuitas para xogar en internet o ajedrez e vamos a ver como utilizarla. Entón, en primer lugar, o que facemos é ir a Google e poñer Lichess. Entón, entramos aquí na página web. Nos seguintes vídeos tamén hanse de facer vídeos para que os que non sepan nada de ajedrez que aprendan o básico, aprender a mover as pezas e cal é o objetivo deste deporte. Estas serán para as clases da continuación. Nesta clase xa sería para un pouco máis avanzado. En primer lugar, o que vamos a facer é crear unha conta. Damos aquí arriba a dereita a iniciar sesión. E agora o que tedes que facer é darlle aquí a registrarse. Entón, poñeríades aquí o nombre do usuario, o nombre que vos quixerades. Hai que procurar nombres non de todo comuns, porque seguramente vai haber outra persona co mesmo nome. Entón, sempre poñer algún outro carácter vedra ou algo que o distingue. Despois unha contraseña e aquí un correo electrónico. Non sempre, pero a veces vos envían un correo electrónico para saber que non sodes robots, que sodes humanos. Entonces, a veces tedes que revisar o correo electrónico e clicar no enlace que vos envíe. E antes de darlle a registrarse, teríades que aceptar todas estas condicións que son conforme, non se van a facer trampas e vas a respetar os demais xogadores. Un básicos de comportamento, non? Entonces, eu como se teño a conta creada, vou aquí e poño a miña conta. Vale, unha vez que temos a conta creada, vos enseñar como se organiza Lichess. Aquí na pantalla principal tendes para xogar partidas individuales e se vos poñen os tempos de partida. Por exemplo, isto sería 1 minuto e 0 segundos de incremento. Que é o incremento? O incremento é un bonus que che dá por cada xogada. É dicir, por exemplo, neste caso empezamos os dous xogadores con 2 minutos e nos dan un bonus de 1 segundo por cada xogada que facemos. Vale. Aquí teremos torneos. Estes son diferentes torneos que hai que podemos ir mirando para ir entrando. Temos que ter cuidado que, por exemplo, nos torneos oficiales, por exemplo, nun destes, pon requisitos. Por exemplo, a mí non me deixa entrar aquí porque só teño máis de 1500 puntos e a vos non vos deixaría entrar neste torneo, pero só nos oficiales, porque non tendes xogados un número de partidas. Creo que hai que xogar primeiro 15 partidas. 15 partidas fora dos que vos dixen antes para poder entrar nos torneos. Isto serían exhibiciones simultáneas. Que é unha exhibición simultánea? É unha partida na que un xogador xoga contra varios á vez. Agora damos aquí a aprender. Isto está moi ben o de fundamentos de ajedrez para xente que nunca xogou ajedrez. Dadeslle aquí e aquí vai vos aparecer o movimento das pezas, capturas, os jaques. Isto podemos facer un vídeo próximamente e explicarvos como iría cada tema paso a paso. Pero para os que se sabedes isto non faría falta, xa. Vale. Ahora aquí, exercicios. En exercicios son distintos exercicios que vos van poñendo e vos tendes que intentar buscar a solución. Hai temas de jaques mates, ganar material, distintos temas. Practicar é parecido a exercicios, o único que son de distintos mates que existen. Por exemplo, aquí son jaques mates, estos son de mate de alfil de cabalo, estos son clavadas, de ping son clavadas, ataques en línea, ataques dobles, son diferentes técnicas que existen en ajedrez que podes ir practicando aí si quixeras. Vale. Estudiar son diferentes exercicios que podes crear ti poñelo en aberto para a xente que ti quixeras. Entrenadores son distintos entrenadores que hai en Lichess para poder entrenar con eles, principalmente serían en inglés.
Lichess TV son as distintas partidas que están xogando, se queres ir mirando, partidas en juego tamén. Bueno, videotecas son vídeos que a maioría están en YouTube, entonces podes ver a través de Lichess ou ver a través de YouTube. Comunidade, estes son os distintos xogadores que existen, equipos dentro de Lichess hai que te podes agregar a distintos equipos, por exemplo, en Vedra habería Ajedrez Vedra, en Bertamiráns habería Millarengo, e hai distintos equipos que te podes unir. Moitos son de clubs de verdade, entonces podes practicar aquí para unirte a un deles. En herramientas, este sería o tablero de análisis para analizar a través do ordenador, do módulo, cales serían as xogadas máis correctas. Explorador de apertura é para mirar aperturas, estes son para crear posicións que che parezan interesantes. Isto tamén sería para importar partidas. Bueno, isto sería máis ou menos o básico de Lichess e animarvos a que podades utilizar esta ferramenta para xogar nestes días de cuarentena o xadrez. Despois tamén comentar que estáse facendo actualmente o torneo Xogade online para meniños e xa poñerei máis información para todos os meniños que quixeran participar. E bueno, isto sería todo do primer vídeo para que aprendades a manejar Lichess.